Pontevedra vívese e este verán máis ca nunca os veciños desta cidade vivirán unhas festas atípicas, pero cheas de artistas galegos. Porque tras a crise do coronavirus, o goberno municipal tivo que adaptar todos os eventos deste ano e apostou por darlle a man á cultura da nosa comunidade. En total, máis de 300 eventos, 19 programas diferentes e 13 escenarios. Tendo en conta sempre como evolucione toda a situación, nos apostamos por manter unha actividade descentralizada en grupos pequenos que faga que moito do sector cultural poida ter unha actividade durante todo este verán. Co obxectivo de evitar as grandes aglomeracións, o Concello de Pontevedra ofrece este ano actividades repartidas polas rúas e prazas da cidade. En todas elas haberá artistas galegos. A programación arrancará este mesmo venres co Memorial Ricardo Portela e se estenderá ata o 23 de agosto coa Festa do Demo. Pensamos, desde o Concello de Pontevedra, que era importante manter vivo e apoiar o noso sector cultural deste país. Pero non só o sector cultural, senón todo o que implica as actividades durante todo o verán en Pontevedra. Artes vivas, noites de jazz, son de aquí e con voz de muller son algúns dos eventos máis destacados do mes de xullo. En agosto e despois do Cinema na Lúa ou da barullada de rock, as rúas de Pontevedra vibrarán cos concertos da Peregrina. María do Ceo, Marcelo do Bode e Huiza serán os encargados de abrir estas festas o sábado 8 de agosto. Polos diferentes escenarios pasarán artistas como Cora Velasco, Eladio y los seres queridos, Pele Pau, Pablo Lesuit ou Rosa Cedrón. A arte e o espectáculo sirven para combater o medo e para combater a tristeza, e para combater a melancolía. Polo tanto, debía ser administrado polos Sergas, pero ante a inacción desta institución sanitaria, pois ten que ser institucións como o Concello de Pontevedra os que a fajan. A xente non vai botar de menos a Narcopachanga, nin vai botar de menos a Bertín Osborne. E por que non vai botar de menos a Bertín Osborne? Porque vou estar eu, acompañado de Celso Samartín e de Guti, e vamos facer un pequeno homenaxe a todos eses artistas casposos que este ano non van vir ás festas da Peregrina. A pandemia non vai a impedir que os pontevedreses gocen este verán das súas grandes festas. Iso sí, Pontevedra este ano vivirase con máscaras e respetando as distancias de seguridade.